Es donde está este mundo de golf, este de Shaz, el pazo de Shaz. Los 400.000 euros, las parcelas de 300 metros. Hay el pazo de Shaz. Porque o mellor resulta que o termostato apagas a 6 da tarde ou a 7 da tarde, o calor residual chega e se alguén ven máis tarde, pois atendemos as cosas, hasta a tope, porque calla a ser que está. Pois non sei. Bueno, vamos a dar comezo a esta sesión ordinaria do pleno que correspondería ao mes de novembro, pero que estamos a celebrar este 9 de decembro deste 2025 para tratar os seguintes puntos. En primeiro lugar, actividade de control, dou conta dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria e dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno local por delegación desta última sesión plenaria. Asimismo, tamén temos o seguinte punto, que é a aprobación da acta da sesión anterior. Temos a acta do 3 de 11 de 2025. Non sei se teñen algunha cuestión que trasladar. Se non, procedemos a súa votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos, polo tanto, á parte resolutiva, onde no primeiro punto temos o expediente 3389/2025, ditamen da aprobación do regulamento do Consello Municipal de Igualdade do Concello do Grove. Ten a palabra o señor secretario. Na Comisión Informativa Xeral celebrada o día de hoxe, ditaminouse favorablemente con 4 votos do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego, a aprobación do regulamento do Consello Municipal de Igualdade do Concello do Grove, a aprobación inicial. Moi ben, pedireille ás persoas que están no público que non rompan o salón de pleno, que hai que coidalo. Bueno, Noemi, defendes isto? Vale. Sí, espera, douche a palabra, señora Úteda. Moi boa tarde a todos e a todas, moitas gracias. Traemos hoxe a modificación do regulamento, un regulamento do CLI que xa había moitos anos que tiñamos o mesmo e xa tocaba renovalo. Foi un traballo feito no Consello Local de Igualdade, entre todas as asociacións e partidos políticos que estamos ali representados, e nada, eu acheguei xa unha copia aos portavoces.
a definitiva que se presenta hoxe coa documentación sí que se modificou o que a normativa, o que a legislación, porque estaba moi desfasada, e é o único cambio que hai do que eu lles pasei a ver a un par de semanas. E nada, espero que quede para a súa aprobación e que todos voten a favor. Moi ben, gracias. Abrimos turno de intervencións. Si hai. Señora Millán. Boas noites a todos. Pola nosa banda Esquerda Unida, pois, felicita a conselleira que tiñamos esta materia pendiente de renovar o regulamento. Era algo que desde o CLI levábamos tempo traballando nel e por diferentes motivos foi aplazando traelo a pleno e por fin o temos hoxe aquí. Esperamos que este regulamento pois nos axude ao CLI a poder seguir traballando, a mellorar un pouco a nosa actividade. Animamos tamén as mulleres de Grove a, pois iso, a asociarse, a mobilizarse, a ter participación pois neste tipo de órganos e esperamos que pois nos próximos meses pois tamén podamos incluir a xente nova no noso Consello Local, que é algo que vimos demandando desde fai tempo. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Procedemos, polo tanto, a votación. Expediente 3389/2025, ditamen a aprobación do regulamento do Consello Municipal de Igualdade do Concello de Grove. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 3. Expediente 3718/2025, ditamen da aprobación para o traspaso da unidade asistencial de drogodependencias e do seu persoal aos Sergas. Ten a palabra o señor secretario. Na Comisión Informativa Xeral celebrada o día de hoxe, ditaminouse favorablemente a proposta para o traspaso da unidade asistencial de drogodependencias e do seu persoal aos Sergas, con 4 votos a favor do Partido Socialista e 5 abstencións, 2 do Partido Popular, 2 de Esquerda Unida e 1 do Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Bueno, pois, unha das razóns polas que hoxe temos retrasado este pleno é precisamente este punto, porque despois de moitos anos de negociación entre a plataforma organizada pola CEGAM e mismamente os Sergas, donde se recollen os 13 concellos que ahora mesmo en Galicia teñen esta unidade asistencial, pois chegamos, como decía, despois de moitísimo tempo, a reta final xa donde o plazo límite para a presentación dos acordos plenarios é mañán día 10, de tal forma que sexamos quen de que esta unidade asistencial entre en funcionamento dos Sergas a partir do 2 de xaneiro de 2026. É algo que todos os concellos que temos estas unidades vimos demandando fai moitísimo tempo, porque entendemos que un servicio asistencial a drogodependencia, un servicio sanitario e non un servicio municipal que non ten competencias, entre outras elas, pois non ten a competencia nin a capacidade para contratar médicos, psiquiatras, psicólogos ou mesmamente enfermeiros, persoal estrictamente sanitario dependente dos Sergas. Culminamos, polo tanto, unha negociación, como digo, longa, pero que por fin pode tomar realidade a partir do 2 de xaneiro deste próximo 2026. Como ben saben aquí, o Grove é un dos 13 concellos de Galicia que ten esta unidade que anteriormente se chamaba SPAD, e así era como conocíamos todos. Aquí no Grove consta do ano 95. Creo que hoxe si compre facer un pequeno reconocemento a dúas persoas que promoveron este servizo, como a través da asociación Érguete, como foi Ventura, o que todos coñecemos como Ventura de Casabel, Mari Carmen Cacabelos, e na época, bueno, pois, no ano 1995 conseguiuse a creación a través dun convenio, a creación do conocido como SPAD. E a importancia deste servizo no Grove, pois, bueno, ademais do Grove tamén ofrece servizo a Sanxenxo, Maño e Ribadumia, e, bueno, temos máis, ou ten máis de 1.300 historiais abertos desde a súa creación, pero sobre todo está atendendo máis de 200 persoas atendidas nos últimos anos cada ano. De aí que a importancia delo.
traspasamos todo o personal menos unha persona que é un auxiliar administrativo que toma a decisión de quedarse no Concello porque así se lle permite, e tamén se traslada unha praza de médico que a día de hoxe está vacante por xubilación e que será o Sergas que terá que cubrila. De tal xeito que damos cumprimento ao acordado no decreto entre a FEGAN e o Sergas para o traspaso desta unidade ao Sergas, cuestión que hoxe traemos a pleno e que, bueno, confiamos en que todos sexamos de apoiar este traspaso que durante moitos anos desde o Concello de Grove se ven reclamando. Abrimos turno de intervencións, se é que temos intervencións. Señor Otero. Ben, nada, sumámonos ao recoñecemento expresado polo alcalde á asociación de loita contra as drogas e tamén aos traballadores e traballadoras que durante estes anos formaron parte da plantilla do SPAD do Grove. A verdade é que, como se dixo, é unha demanda que levamos facendo dende hai moitos anos e, lóxicamente, debería pertencer aos Sergas. Si que nos mete en dúbidas como vai a funcionar a partir de agora, tal como ten a Xunta o sistema sanitario galego, pero confiamos en que vai a mellor, que mellore incluso os servicios, se é posible, e que, sobre todo, que os traballadores e traballadoras se lle respete os seus dereitos laborais e que teñan ben a facelo. Tamén, lóxicamente, é unha liberación económica para o noso Concello, que tamén agardamos que se poidan utilizar para mellorar os servicios públicos locais. Lóxicamente, conta con o noso voto favorable. Moi ben, moitas gracias, señor... Sí, señor Leiva. Sí, gracias, boas noites. Nada, nós, pola nosa parte, sumarnos a ese agradecemento do Concello e de todo o pobo do Grove ao personal do SPAD, que non hai que despreciar ese componente vocacional importante e de servicio e de atención a persoas necesitadas como fixeron durante tantos anos o persoal adscrito a este servicio. Moi ben, moitas gracias. Pois sí, tamén é certo que en ese traballo que eu falaba antes, lóxicamente, o SPAD foi viable gracias ás persoas que durante todos estes anos, desde o ano 95, é dicir, 30 anos, cúmprense este ano, ofreceron o seu coñecemento e a súa vocación para atender, como digo, a todas esas persoas que durante todos estes anos, 200 de medio ano, pasaron por esas dependencias e hai moitos deles que son tratados desde fai moitos anos. Sirva, por tanto, este pleno tamén para o recoñecemento, profesionalidade e o bo facer dos traballadores e traballadoras desta unidade. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto 2, expediente 3718/2025, ditamen da proposta para o traspaso da unidade asistencial de drogodependencias e do seu personal aos Sergas. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos, polo tanto, ao punto número 3 desta parte resolutiva, expediente 3723/2025, ditamen da moción do Grupo Municipal do BNG para a recuperación de muiños e lavadoiros do Concello do Grove. Ten a palabra o señor secretario. Na Comisión Informativa Xeral, celebrado o día de hoxe, ditaminouse favorablemente a moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para a recuperación de muiños e lavadoiros do Concello do Grove, con un voto a favor do Bloque Nacionalista Galego e 8 abstencións, 4 do Partido Socialista, 2 do Partido Popular e 2 de Esquerda Unida. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra, polo tanto, o señor Noia para defender a moción. Sí, boa tarde a todos. Previamente, súmome tamén a felicitación dos traballadores do SPAD, lóxicamente, pero imos coa moción esta. Exposición de motivos. Foron cativas e cativos de sexto de primario no curso do 98 que nos alertaron da perda paulatina dos valores etnográficos locais, un chanzo máis para o abandono do rural. Un cuarto de século despois, en malia moción que o compañeiro Xesús María González presentou o 7 de abril de 2004 para a súa recuperación, os nosos muiños de Rejato, no outrora centros sociais das miñadas da mocidade, esmorecen carcomidos no medio das silveiras.
Muiños e lavadoiros, casi todos de carácter privado, mas que aos seus dones non lle infiren máis que gastos de mantemento. Poderían ser cedidos baixo acordos que beneficiasen a concello e propietarios para aportar un apoio máis ao turismo, mais xa non ao turismo de masas de praia bocata, senón a ese cultural e gastronómico que ven tamén con fame de coñecemento de outras culturas. Tanto de exterior como tamén para o consumo interno, pedindo así, como pedían os nenos da mestra das Bizocas, Lidia Pérez, concienciar a quen corresponde de que os muiños de regato sexan arranxados e conservados non só para facer turismo rural, que tamén, senón para que sirvan de testemunha da vida da nosa familia e ancestros, e aqueles que ainda están por vir, xa que se trata da nosa historia. Agora que semella que crece o turismo de natureza, seguramente valorizado pola súa escaseza, empezan a xurdir iniciativas de monitores e guías para explicar o noso territorio, para esa caída, esta recuperación que non só atinxe a parte física de muiños e lavadoiros, senón unha parte inmaterial de urxente elaboración. A cascada de muiños máis importante do concello é a do Regato da Cova da Loba, de 10 muiños, que xa chegaron a 14, mais só quedan restos de 10, con distido entre o estande de conservación, que discorren por leiras de propietarios que xa varias veces tiveron servidume, mas que a natureza agocha cada inverno. No traballo das cativas de Visocas atopamos os nomes dos entón propietarios, sinal de que acordaban a súa difusión, mais tamén os muiños de Río Seco e Rosabella, en Balea, e das Boudilleiras do Arroquido de Serramuiño, en San Vicente. Se prestarían a unha recuperación tanto dos restos como das historias. O mesmo para os de Ardia e os que aínda sexan recuperables en San Martiño. O mesmo reclamamos dos lavadoiros, outro centro social ancestral onde as mulleres, a máis de lavar, retorcer, tender a recoller a roupa da casa, oficio que pouco estimamos desde que temos lavadoras, tamén tendían novas anécdotas, disques e picarescas das que se cadra algunha queda nas cabezas superviventes. Seguramente ubicamos ben os ríos da Abisinia, da Jatiñeira ou da Cova da Loba, mais a lista hai que completala cos da Laxe, Castiñeira, os Paus, Ameirós, Balea, o Cruceiro en Reboredo, o Alxibe de Agroídos, entre outros. Isto implica manter un catálogo público daqueles muiños e lavadoiros cuxos propietarios se acollen a este proxecto na páxina cultural do Concello, a onde chegar desde a propia sinaléctica que ten que acompañar discretamente os restos a conservar, cunha indicación do seu nome e outra preto, cunha breve descripción e un enlace da dita páxina en formato QR ou equivalente. Por todo isto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego solicita da Pleno da Corporación Municipal a adopción das seguintes acordos. Que se elabore un catálogo de muiños e lavadoiros do Concello que inclúa as características, estado, datas, localización xeográfica, propietarios actuais e se deixe espacio para incorporar os datos que ditos propietarios queiran engadir da súa historia. Que se establezan acordos cos propietarios asinando convenios para a conservación e mantemento a disposición pública de duración acordada que posibilite a adopción de axudas da Administración Pública para dita recuperación e conservación. Que se realice un programa polos técnicos de cultura do Concello para a colleita de datos das persoas que aínda poidan aportar historias, anécdotas ou recordos relacionados con cada unidade patrimonial. Que se elabore un calendario para a instalación dunha sinaléctica nas unidades patrimoniais ás que se chega a acordo, cos nomes e descripcións do muiño ou lavadoiro, congruentes coa microtoponimia local, depositada na Galicia nomeada da Xunta de Galicia, e engadila de non estar actualizada. Quinto, que se inclúan nas rutas de sendeirismo existentes estes novos enclaves de paradas culturais e se informe dos acordos ás institucións de carácter cultural que puderan fomentar a difusión e colaborar no mantemento deste patrimonio. Gracias. Moitas gracias. Abrimos turno de intervencións. Señor Meix. Boas tardes a todas e todos. Antes de nada, como a día de hoxe, co que contamos con personal das casas de cultura, que, bueno, todo hai que dicilo, xa fan demais, do que non dispoñemos é de técnicos de cultura en sí como tal. Entonces, queríamos facer unha emenda a ese punto 3 dos puntos de acordo, que quedaría da seguinte maneira, que sería que se constitúa a Mesa pola Cultura e o Patrimonio do Grove e que, entre outros puntos, se traballe un programa para a colleita de datos das persoas que aínda poidan aportar historias, anécdotas ou recordos relacionados con cada unidade patrimonial. Entón, non sei se primeiro
Sigo ou primeiro se aceptan a emenda? Sigue, deixa e Sí. despois o voceiro decidirá se se incorpora ou non. Vale. Pouco máis. Alegrámonos de que traian esta moción, por un lado, polo outro sentimos un pouco de tristeza ou frustración ou non sei como chamarlle, porque cada poucos plenos veñen mocións relativas a este asunto, tema de cultura, patrimonio, recuperación de muiños, lavadoiros, todo isto, como en casi todos os departamentos deste concello, non se fai nada, e, de feito, dentro do plan de sostenibilidade turística que se aprobou xa vai facer 3 anos, creo, hai un apartado que era para transición verde sostible, por cal había destinados 360.000 euros, se mal non me equivoco, e deses había 83.000 euros que era para a recuperación da ruta dos muiños da Cova da Loba. Po cal había 30.000 euros que, o sea, en 3 anos, 30.000 euros para o 23, 33.000 para o 2024, 20.000 para o 2025, e do cales, a día de hoxe, inda que sepamos, non se gastou un euro aí, e faltan 7 meses para ter que invertir os 2 millóns de euros que nos regalaron da Unión Europea, e que moitos deles perderánse polo camiño, e despois a ver a quen lle botamos a culpa. Nada máis. Gracias. Moi ben, gracias. Alguna intervención máis? Respecto a esta moción do BNG, decir que nós non temos problema en aprobala porque, bueno, compartimos parte do que aquí se recolle e se relata. De feito, bueno, como ben acaba de decir o voceiro, en este caso, de Esquerda Unida para este punto, nós a través do PSTD temos varios proxectos de recuperación de camiños, de toponimia, microtoponimia no rural, e concretamente, falando de Cova da Loba, o proxecto non é a recuperación dos muiños, porque os muiños, como ben di a moción, casi todos ou todos no Grove son privados. O que se fala é do sendeiro de Cova da Loba, dos burros fariñeiros que recollen eses 10 muiños que ainda quedan restos. De feito, temos contactado con algún veciño que o seu muiño está nas mellores condicións respecto aos demais, que poderíamos chegar a un acordo, a un convenio para intentar recuperalo. Xa que se trasladou aquí agora este sendeiro dos burros fariñeiros, pois está ahora mismo xa pendiente da última autorización, porque aí tuvemos que solicitar autorización a moitísimas administracións, entre elas Aguas de Galicia, tiñamos autorización, hubo que cambiala porque cambiaron as normas e as condicións, tuvemos que negociar con un bon número de propietarios para que nos permitiran e nos autorizaran a pasar a senda polas súas propiedades, e unha vez feito todo este traballo, pois ahora mismo está pendiente do último autorización, e confiamos en que no primeiro cuatrimestre do 2026 sexamos quen de recuperar esta senda. A partir de aí compartimos, como decimos, o espírito da moción, pero non é menos certo que se falamos de muiños ou de lavadoiros, a maioría deles, por non dicir 100%, son propiedade privada, e como ben saben, nós non podemos actuar en propiedades privadas. Respecto aos lavadoiros, igual o están en terreos de comunidades de montes, non municipais, e para actuar en eles pois tamén hai que chegar a acordos e a convenios. Pouco a pouco se irá facendo, de feito nós xa estábamos traballando tamén en ese plan, de tal forma que, como digo, como é un traballo que si temos iniciado e que continuaremos, pois esta moción do BNG ven un pouco a reforzar esa idea que creo que todos compartimos en este pleno, da necesidade de recuperar o patrimonio cultural etnográfico do noso concello, de tal forma que o noso voto tamén vai ser favorable. Señor Noia. Sí. Bueno, gracias pola atitude positiva. Eu, señor alcalde, diría que eu sei que non hai problema en aprobala.
Pero o interesante desto non é tan só aprobala, senón que se leva a cabo, é dicir, traballar un pouco neste eido, non? Porque senón aprobámola e despois, pois eso que pasa, non sirve de nada. O feito de ser privado non quere dicir que non se poida chegar a acordos cos propietarios e explicarlle o que pasaría a ser de estar unha situación de abandono a unha situación de, primeiro, a súa propia propiedade retomar o seu valor ou retomar máis valor e logo que todo isto valorice tamén o que son os rueiros e o que é o patrimonio propio da xente do Grove, que en definitiva ao final pertenecenos a todos, ten os seus propietarios, lóxicamente, pero que beneficiaríanos, non pertenece, beneficiaríanos a todos. Dá traballo, pero coño, é que hai que traballar, nada máis. Eu sei das eivas tamén, Anxo, sei das eivas que se dan que ten o Concello no ámbito laboral e máis do cultural, non? Sei como pasan. Eu entendemos a emenda totalmente, é dicir, facemos a nosa. Sabemos que non hai uns técnicos de cultura en sí para levar isto a cabo. Nós entendemos que sería incluso propio do propio concelleiro, concelleira encargada do propio tema que levar a iniciativa en este tipo de cousas. Pero bueno, temos o que temos, estamos como estamos. Eu animo a que esta emenda, se mo permite, se faga posteriormente ao número 3. É dicir, despois dese punto que se poña, en vez de emendalo totalmente, porque se hoxe en día non o temos, a moción está aí, hoxe en día non hai un técnico de cultura específico, pero sí para o futuro que se poida trasladar. Por lo demais, gracias a todos. Entonces procedemos á votación incorporando a emenda de Esquerda Unida. Entendo que se incorpora. Como sería? Punto 4 sería como punto 4 e despois o 4 sería o 5, o 5 sería o 6. Non, dentro del 3. Dentro do 3. Dentro do 3, despois do punto, Un parágrafo máis do 3. Vale. Bueno, pois entonces con esta emenda aceptada polo poñente desta moción, procedemos á votación da mesma. Moción do Grupo Municipal do BNG para a recuperación de muiños e lavadoiros do Concello Grove. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Non temos mocións de urxencia, polo tanto, pasamos xa a rogos e preguntas, de tal xeito que lle pido aos compañeros e compañeras da oposición que soliciten a palabra para trasladar rogos e preguntas e despois aos compañeros e compañeras do grupo de goberno que pidan a palabra para contestar en aquelo que eles consideren necesario. Señor Otero. Sí, boas tardes outra vez. Bueno, como o mes pasado non fixamos ningún, estamos no último pleno do ano, pois, bueno, voume a espallar un pouquiño. En primeiro lugar, queríamos preguntar en que situación está a relación de postos de traballo municipal, a RPT. Temos entendido que en reunión cos sindicatos a semana pasada para a súa negociación, pois aseguroulles que tiña un acordo para sacar os orzamentos do 2026 e que estes virían o pleno de hoxe. Unha afirmación que polo que nos comentaron, que provocou que paralizaran momentaneamente unha mobilización que tiñan feito, o sea, para facer dos traballadores e traballadoras. Non sabemos se esa afirmación foi intencionada ou non, pero, bueno, que sepa que temos constancia de que esta semana pois vai a ter como dixen, as traballadoras e traballadores do Concello a portas deste edificio reclamando os seus dereitos. Na mesma liña temos, somos coñecedores de que ten en riba da mesa pois numerosas denuncias de traballadores e traballadoras deste Concello, a maioría delas pois con sentenzas favorables para o pago dos trienios e outras cuestións. A conta é como é posible pois, que un partido que vai de socialista e de obreiro pois que este obrigando aos traballadores públicos a acudir ao xulgado para reclamar os seus dereitos e cobrar o que lles corresponde por lei. E queríamos saber cal é o custo en costas judiciais que ten que asumir a veciñanza, porque ao final é a veciñanza que ten que asumilo pois, por estas demandas. Por outro lado, queremos saber como está o proceso da oferta pública de emprego, que prazas se van a perder, porque non creo que cubrir,
este ano por non finalizar os procesos ou non cubrir as xubilacións correspondentes que tiña que finalizaban este ano 2025. Logo, xa, en relación, van máis de 2 anos do acordo municipal que sellamos o Grupo Municipal de Esquerda Unida co PSOE, na que non houve unha serie de compromisos, da que moitos non temos constancia de avances. Un é que queda ano e medio de mandato e segue sen convocarse o Consello Local de Deportes, ese Consello Local de Patrimonio e Cultura que temos, se tiña acordado, non sei se ten intención de facelo ou non, pero está sin facer. Tamén existía un compromiso para cubrir a praza de técnico de turismo do personal de Salazón e tamén crear a praza para persoal para o auditorio. Que pasa con estes postos? Como está o expediente de desafectación dos terreos de Rons, que era un paso previo para intentar logo negociar coa Xunta a ampliación da escola infantil de Rons. Cultura de San Vicente, tense preguntado, estaba dentro deses acordos con nós, que era, había que facer un trámite con unha vivenda anexa para poder despois facer a ampliación da Casa da Cultura. E tamén se atopa dentro deses acordos a creación ou posta en marcha dun plan de envellecemento activo para combater a soidade non desexada. En base a unha moción que fora aprobada por Esquerda Unida en 2022. Esta proposta va un inciso porque é curioso que non temos constancia de que se fixera nada e o creemos porque hai unhas semanas vimos como se compartía nas redes sociais do Concello o animar as persoas que viven sobre do noso Concello a participar no programa da Xunta de Xuntos polo Nadal, que ven a ser que as persoas que viven soas poidan pasar, creo que nunhas residencias de Pontevedra, en compañía ao Nadal, as datas sinaladas. Se estivera feito este censo, non teríamos que poñelo nas redes sociais, se iríamos directamente a esas persoas, convidaríamos a facelo, ou o propio Concello podería facer algunha actividade relacionada con este asunto, que esas persoas que viven soas e que van pasar estas datas en soidade, que puderan nun restaurante ou nun hotel local poder estar acompañadas. Está claro que é máis doado que o fagan outros e non facer nada. Logo, quería enfocar as seguintes preguntas no compromisos que adquirimos coa aprobación do remanente de tesourería deste ano. Entón, é como está a creación da área de descanso ao carón do Redondo da Toxa, era unha das aportacións nosas, como está a compra do terreo entre hortas, xa van 2 anos que metemos esta proposta e sigue sin facerse nada, e máis, este ano incluíamos un estudio para crear un estacionamento en doble altura, un estudio que nos dera unha valoración económica ou de posibilidades para facelo. Como está a creación de sombra nos parques infantís, falábase de instalar unha pérgola no Corgo como primeira medida, non houve nada. Cando comezarán as obras de hortos, que era outra das propostas que fixera a Esquerda Unida de invertir nesa rúa, sabemos que está aprobada, sabemos que está licitándose ou licitada, pero queremos saber cando van comezar as obras e se falaron cos veciños para expoñerlle o proxecto. Logo nos inclueu nas propostas de aprobación, pero sí que era compromiso para facer fora dese remanente, que era habilitar un espacio no Monte das Flores para a asociación o Gato Meco. Outro era unha actuación no PAI para a accesibilidade ao baño de usos múltiples, para que non tiveran que pasar por outra sala para ir ao baño. E despois, sí que é unha cuestión que estaba aprobada normalmente, pero que nos chegan información contradictoria ao que nos creemos que aprobamos, que dentro do remanente había 5.854,59 euros destinados á compra dun remolque e estaba asignado a instalacións municipais. Queremos saber se é así como está xestionado no Concello, pois nos indican que foi posto nominativo a un club concreto, entón queremos saber se realmente se puxo nominativo ou se teñen dereito a uso todos os clubs, neste caso marítimos, para solicitar e usar ese remolque.
e non, bueno, que se informe tamén a eles, se é así, de como é o procedimento para poder utilizalo. Logo xa, bueno, a outros asuntos, temos constancia de que no pabillón de Cominiño, logo da obra ese de 300.000 euros para cambiar cuberta e impermeabilización de paredes, toda esa obra que se fixo, bastante importante, 300.000 euros, pois volveu a entrar a auga. Hai unhas semanas, cando vieron as choivas máis fuertes, queremos saber se foi algo puntual, se lle dou solución, porque non concibimos que se gaste unha cantidade tan grande nunha obra para que logo suceda o mismo que sucedía, e que poña en risco pois, a actividade dos clubes deportivos e dos propios cativos do centro educativo. E xa enlazando con esta mesma instalación, temos constancia, creo que o concelleiro de Deportes tamén, de que os clubes que usan, que agora teñen unha porta anexa para o exterior, sin ter que entrar no centro educativo, teñen solicitado pois, a instalación dunha farola, dunha luz na salida, porque, lógicamente, 5 da tarde xa non se ve, apagan as luces do pabillón, no outro extremo, xa teñen que cruzar co teléfono, e cando salen para fora, pois non teñen luz en toda esa, no medio do monte, co cual pode provocar pois, serios accidentes ou problemática cos deportistas. Entón, bueno, estamos a que se poña esa farola, que non creo que coste moito, incluso con temporizador, 12 da noite, 1 da mañán, que se apague, non creo que supoña un gasto enorme, mas hai farolas seguramente tiradas no Monte das Flores que poderían se reutilizar. Pediríamos explicacións ao alcalde por un decreto que topamos no listado, un decreto de alcaldía 2025-812 do 6 de novembro, relativo decreto de aprobación da memoria técnica do retranqueo do muro de Entre Hortas. Nos choca porque esa obra está aprobada e feita, entendemos que a memoria técnica tiña que ser previa á obra, non posterior á obra. Entón, queremos saber de que é ese decreto, a que corresponde, porque, claro, non temos máis información e sabemos que se o pido por rexistro, pois non a van a dar ou pasarán o mellor anos. Bueno, tratado o tema antes da Mesa de Patrimonio e Cultura, creo que na aprobación do Pexón comprometéranse a convocar, ou polo menos nos pedíamos, entendemos que se comprometeron a convocar a Mesa de Patrimonio e Cultura para actualizar e emendar os posibles erros que existiran no catálogo de patrimonio que foi anexo ao Pexón. Entón, non sei se teñen pensado facelo ou non. Por outro lado, cantas sancións se tramitaron en relación coa ordenanza de patinetes, no que vai desde a súa aprobación, porque vemos que sigue a mesma liberdade polas rúas do Grove cando xa existe unha ordenanza. Claro, estamos vendo que isto confirma o que nos dixemos naquel pleno de aprobación, que de nada vale aprobar ordenanzas neste Concello se non hai que as faga cumprir. Estamos vendo que os patinetes siguen campando as súas anchas por todas as rúas, e non rúas, senón beiras rúas e zonas peonís do noso Concello. Logo, queríamos saber que pasa co cartel da Festa do Marisco do vindeiro ano. Entendemos que, que cando foi a presentación a votación do cartel, pois non cumpría os requisitos mínimos para poder tal, e se dou por deserto, pero que non se dou esa información pública en ningún sitio, algo que é lógico, se non hai calidade, pois dase deserto e listo. Pero que estamos a decembro e nin se dou esa información, nin se publicitou, se buscou outro cartel para poder xa ir publicitando a Festa do Marisco do vindeiro ano. Estamos ás portas do Fitur 2026, sin cartel da Festa do Marisco da vindeira edición. Co cual, canto tempo vai a pasar para que se faga o cartel. Despois, se quedan poucas, temos queixas, e o Goberno tamén, de negocios da Rúa ao Marino, sobre a suciedade que se acumula nas mallas dos sábados e domingos, procedentes dos usuarios dun local nocturno desa zona. Lógicamente, crea unha mala imaxe para a rúa, crea unha mala imaxe para os negocios cando abren e tapanse todo o lixo, vasos e outros elementos tirados na rúa, pois provoca unha mala imaxe para eses negocios e ten impedido solucións
E lembramos que hai unha ordenanza que proíbe sacar vasos e máis que incluso obriga aos locais a limpar a súa zona de influencia na rúa. Co cual, volvemos á mesma. Se non hai quen faga cumplir as ordenanzas, seguimos campando as nosas anchas. Logo, temos presentado por rexistro unha solicitude de información sobre unha problemática entre as usuarias do mercado municipal, se actuara, se non se actuou, se o Concello mediou nese asunto e non tivemos a verdad que resposta. Queríamos saber eso, se ao final o Concello mediou entre esas dúas usuarias que tuveron conflito no mercado municipal, se se sancionou, se fixo algunha actuación, o que pasou con esas denuncias que había entre elas. Logo, queríamos saber, xa só vamos a preguntar deste ano, pero sabemos que leva dende 2023 realizando un traballo que é o das medicións de locais por parte da empresa Virocen, se non me equivoco. Queremos saber cantas medicións se fixeron este ano por parte desa empresa, canto lle custou o Concello. Creo que xa incluso collendo deste ano xa vai a ser unha cifra bastante alta, pero temos entendido que leva dende 2023 facendo medicións a varios locais, sobre todo a un, e non sabemos hasta cando vai seguir o Concello invertindo cartos en facer medicións para despois non haber un resultado final ou unha sanción ou que corresponda por ese traballo. Entón, queremos saber o custo que está supoñendo o Concello a contratación desta empresa para facer medicións de son nos locais nocturnos. Pregunta, creo que nos imaginamos a resposta, pero ten pensado o Concello facer algún tipo de campamento de conciliación para estas festas de Nadal? Creo que é unha pregunta retórica. Non quería facer unha apreciación, pregunta, non sei, sobre o alumeado de Nadal. Non temos nada en contra do tipo de alumeado que se monte no noso Concello, non vamos a criticar o tipo de alumeado, pero sí a forma de facelo o evento, non? O sea, levas anunciando que o día 6 se iba a inaugurar un evento, o sea, o encendido do alumeado de Nadal do Concello de Grove, cando os propio Concello, o sea, os propios traballadores do alumeado non remataron de facer o traballo, non? Non sei se teñen, se dan conta da imaxe que deron, que provocaron, que deron, facendo este tipo de acto, porque non nos vamos a comparar con Pontevedra, nin con Marín, nin con Sanxenxo. Non creo que sea a cuestión esa, nin creo que podamos chegar a ningún dos orzamentos deses unha que son cidades e outra Sanxenxo que nos cuadriplica ou que incluiría en orzamento, non? Ten un orzamento moi superior ao noso. Nin creemos que sea necesario tampouco un orzamento moito maior, pero sí facer as cousas ao dereito, que é luces colocadas, anuncio e posta en marcha o sea, facer o encendido acorde a todo realizado, non? Entón creo que, non sei se a imaxe que deron a comprenden ou están de acordo ou teñen a ben pedir disculpas polo que sucedeu. E por último, xa deixo 8 para o pleno de xaneiro, cando se vai arranxar o reloxo do Concello, porque antes ainda había 2 horas no día que ainda coincidía. A hora funciona e ni siquiera hai unha hora do día que coincida coa hora do reloxo do Concello. Antes, eso, ás 9 da noite, 9 da noite, 9 da mañán, ainda mirabas e dicías, está en hora. Pero que agora xa non coincide en ningún, entón arranxen ese reloj dunha vez. Nada máis. Moitas gracias, señora Otero. Sí, nada, 3 cousas. Informarnos que na calle Luis Antonio Mestre, casi a altura das galerías, creo que a Galería Anduriña, hai como unhas baldosas rotas e señalizadas con uns conos. Entón, sitio perigoso de paso por moita xente, si poden arranxalo, pois perfecto. Tamén veciños de Cacheirás nos piden ali un par de farolas que non teñen luz na calle. Si é posible, pois que lle den a luz ali.
E unha pregunta, a subida a Meloxo hai outra vez as vallas ali onde suele romper unha tubaxe, non sei se é que volveu a romper a tubaxe ou era unha actuación programada no mesmo sitio por algo que quedara pendiente. E última, ali na calle, entrando na calle do Con, hai como un transformador ou unha caixa de electricidade ou algo que está rota, tirada. Non sei se é pública, se é privada, pero se poden ir a botarlle un vistazo para descartalo, porque está bastante deteriorada, entón non sei se é concello, pública, pois poñerlle solución. Gracias. Moitas gracias, señor Leiva. Sí, gracias por darme a palabra. Vamos a ver, eu teño poucas preguntas. A primeira é respecto ao mural das dúas peixeiras ali en Alexandre Bóveda. Fai máis dun ano que se caeu unha parte da uralita. Sigue sin repintarse ou sin arranxarse eso. Queríamos... Me consta, creo que hubo contactos con Joseba Nguruzábal, pero nun ano e medio, por moi apretada que teña a xenda, ou casi un ano e medio, desde que se rompeu eso, eu creo que xa é dabondo para solucionar o problema ese, que a verdad dá unha imaxe bastante deplorable dese mural. Inda que é unha parte pequeniña, a verdad é que desluce totalmente o mural, porque a xente mira para arriba e ve ese parche, nunca mellor dito. Outra pregunta que teño é respecto dunha noticia que saleu a semana pasada, na que vostede, señor alcalde, anunciaba unha actuación conxunta con Portos de Galicia en Meloxo. Eu quería saber cando se firmou ese convenio ou con quen vostede ou quen se comprometeu con vostede para as actuacións que vostede anuncia que vai emprender aí Portos de Galicia. Simplemente que me concrete eso, porque, normalmente isto ven avalado por un convenio entre administracións públicas. Outra pregunta que teño é, supoño que nadie me vai a contradecir, respecto ao personal de emerxencias, respecto ao de servicio que prestan, que eu considero como cidadano de a pé daqui do municipio do Grove como un dos servicios máis eficientes, sin dúbida, dos que se prestan aquí no concello do Grove, porque sempre están raudos e veloces a calquera emerxencia. Considero que, pola información que manexamos, están moi mal pagados cando de unha vez por todas van a tomar a decisión de aumentarlle o sueldo ao personal de emerxencias. Outra pregunta que teño, a última, é que están reclamando, según parece nas moixas, as alumnas de Tai Chi, un espello, fai tempo, é un punto de luz que cando se vaya tamén a solucionar este problema. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Noia. Ben, primeiro asumimos a pregunta de Esquerda Unida na súa totalidade co tema do RPT. Eu tiña redactado algo que é francamente similar, polo tanto queda aí isto. Paso a outro relatorio, entón. O alumeado do aparcadoiro de Entre Hortas está apagado de noite, co consiguiente peligro para as persoas que teñen que recoller o coche na oscuridade. É unha fórmula doada de poñerlle remedio a isto. Encendan as luces de noite, porque además é peligroso, non? Ben, subida a Meloxo. Están postas unhas vallas, como aí ven Carolina, que están case na curva. Están postas as vallas case que na curva con menos visibilidade e, polo tanto, máis peligrosa para a circulación. Eu non sei as razóns polas que están sen resolver este tema, porque xa levan días. Para iso non fan vídeos. O único que se pide encarecidamente
e que prioricen a seguridade vial para evitar accidentes. En isto, doulle un consello que me transmitiron os veciños. Desvíen o tráfico pesado dos buses escolares e sinalicen máis a avería con luminaria, sobre todo na baixada, mentras esas vallas non teñan máis remedio que estar aí. E mentras isto non se acabe de resolver, aceleren as negociacións para dar comenzo a unhas obras que van con 3 anos de retraso pola súa irresponsabilidade. Clube de Remomecos. Gustaríanos saber en que punto está a reclamación o expediente desta obra que, curiosamente, conta cun ascensor sin funcionar, outro máis como do auditorio. Pero, sobre todo, conta cunha historia triste en riba. Están nos xulgados isto. E se están nos xulgados, pode enseñarnos as datas da primeira denuncia. Aparte dun parche no tellado, que medidas se van tomar para recuperar íntegramente o local, poner en marcha o ascensor, rematar con tanta desidia alrededor desta obra? Hai 2 montes de lixo seco que sacaron da praia de Rons, que aparte do cheiro deixa unha imaxe de suciedade e deixadez, no camiño que vai hacia Conroibo. Antes pasábase cada certo tempo a recoller este tipo de lixo, pero estes levan 2 anos sen ter recollida de ningún tipo. A que se debe? 5. Seguimos en Rons. 5 non, 6. Seguimos en Rons, pero alrededor da gardería, en un lugar público onde hai barcos e coches en desuso aparcados. Non sei se son conscientes da mala imaxe que dan, ademais da falta de higiene que provocan. A veciñanza solicita o decentamento desa zona e nós tamén o solicitamos. Fagamos cumprir a ordenanza adecuada. 6. En vista de que agora mesmo a impresión que dá o camiño da Xesteiriña é de paso privado, rogamos instalen uns cartaces municipais que indiquen claramente o acceso á praia de Conroibo, ademais de repoñer o cartel que indicaba o paso tamén polo camiño da Xesteiriña da ruta de Frei Martín Sarmiento. Ir restaurando as cousas ao seu orden debido. Estou seguro que neste último mes se ordenou ou están solicitando o cambio no registro da propiedade. Ou non? 7. Isto xa sei que non é competencia súa, pero é algo tan pequeno e doado que vamos a seguir insistindo. É colocar unha pedra, un propiaño para pasar con marea alta desde a praia de Conroibo ao camiño de Adar. Xa nos dixo que era cousa de costas. Pero non influindo nas mareas, facilita o paso peonil, é simplemente poñer algo estratégicamente situado para facilitar o paseo ao largo desa costa. 8. Na rúa da Platería hai baldosas levantadas, igual que o que acabo de decir Carolina tamén, igual que en Luisa Mestre. Hai unha delas especialmente que é un perigo para os viandantes, especialmente para as persoas maiores, á altura do Café Singular. Realmente está causa peligro. É un suma e sigue coas denuncias efectuadas deste tipo de cousas e que non se dan solucionado nunca, como na Rúa do Vento, en fin, ao largo do Grove. Cancha de Virxe das Mareas, a que está detrás da fábrica. Isto agora mesmo está en proceso de descomposición. Ali moves unha valla e cae todo, dáselle unha patada e vai todo o garete. Aparte de ser un verdadeiro peligro coas canastas. Se alguén vai a xogar ali, pode chegar un momento en que lle caiga en riba. 10. Os parques infantis do Grove en este momento teñen algún tipo de mantemento. A empresa que decían que se dedicaba a isto sigue dedicándose a repoñer isto. Sigue habendo mantemento nesto. E logo 11. Hai un paso de peóns en Terra de Porto, xa se falou aquí por parte de outros grupos. Agora mesmo unha persona, Terra de Porto, situémonos, rotonda de Terra de Porto, a rotonda aquela de Marras, agora mesmo hai unha persona invidente que ten que moverse e cruzar 3 pasos de peóns para ir por la marxe dereita de Alexandre Bóveda, ou de subir pola rúa Terra de Porto. 3 pasos de peóns. Non solamente a persona invidente, tamén os críos que salen do autobús. O normal que fajan é que, como salen nesa feira, recorren atravesan ese camiño, en vez de ir polos pasos de peóns, lóxicamente, porque lles resulta máis doado. Pero queda máis de doado e máis lóxico. Existeu ali, desde a rotonda Pantarma de 15.000 euros, que se sustitueu por unha pintada,
un paso de peóns longo tempo que permitía a esta e outras persoas cruzar directamente, sen necesidade de dar rodeos para o que nós, que pode ser pouca cousa, dar un rodeo, pero para unha persona maior con andador, con un invidente, son verdadeiras complicacións. Matámonos a facer obras cun afán de romper barreiras. Chamamos de mobilidade, humanización, e resulta que non lle damos solución ás persoas que só piden un paso de peóns estratégicamente disposto nesta zona. De verdad? Eu rojolle que, por favor, se poñan con isto, que leven á policía local, a que lle queda, e que fajan un estudio para repoñer o paso de peóns que necesita a veciñanza nese punto. E se hai que poñer unha señal a maiores, que se poña. Do mesmo xeito que se puxo o cartel de deixar pasar buses dunha hora para outra. Fajan un paso de peóns seguro para todas e todos coas sinais de circulación e de aviso. Se hai algún paso necesario no Grove, é este. Por dúas razóns. A primeira, porque xa estaba. E a segunda, porque vai ser usado non só pola persoa que máis o precisa, senón polas nenos e nenas que saen dos buses escolares, como dixen antes. A parte, hai informes da ONCE que obran no seu poder desde o 25 de novembro que lle indica con claridade que é óptimo e racional. Ou sexa, que ten todo o sentido común instalar ese paso. Co seu enclave original, co anterior. E evitar con eso a discriminación que xenera a situación actual e favorecer a igualdade de oportunidades para toda a cidadanía, sen excluir as persoas que posean algún tipo de dificultade visual ou de calquera outro tipo, e que así podan aproveitar ao máximo as súas posibilidades sen atipar dificultades alleas. Estou copiando o que dixo o que di o informe, ni máis ni menos. Todo o que chegamos a preguntar e arrojar aquí en un momento dado poden esperar máis ou menos tempo. De feito, xa esperan algúns anos. Pero isto xa é algo que se tiveran un mínimo de sensibilidade, esta semana debería quedar resolto. Gracias. Moitas gracias, señora Galiñanes. Boas tardes. Por que segue pechada ao público a Casa da Cultura? Cal é o motivo? Xa que vostedes din hoxe en prensa que xa está arranxada. Entonces, hai xente que pregunta por que está pechada ao público. E nada, tiña tamén a pregunta mesmo cos meus compañeros da Izquierda Unida, polo cartel, preguntar polo cartel do ano 2026, que estamos á porta de rematar o 25 e queríamos saber como está o tema este. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Pido aos compañeros e compañeras se queren contestar algunha das cuestións plantexadas que pidan a palabra. Señora López. Sí, boa noite. En relación co cartel da Festa do Marisco, temos xa contratado a un artista local de referencia e a nosa idea era desvelalo agora a finales de decembro, que, bueno, este artista achégase ao Grove, que non está aquí ahora mesmo, e faremos unha pequena presentación co cartel e, por suposto, teremos cartel en Fitur en xaneiro de 2026. Gracias. Moitas gracias, señor Parada. Ahora, boas noites. Bueno, teño varias cousas. En canto ao remolque, pois estaba, e falo en pasado, previsto que fora para utilizar calquera clube marítimo do Grove. Eso sí, sería municipal, estaría guardado no pabellón náutico. E digo, falo en pasado porque non é posible facer esta compra, porque, bueno, pedimos 3 presupostos, pois axustábanse os cartos que tiñamos, inda que algún superaba, pero o plazo de fabricación dábanos entre 4 e 5 meses. Entonces non nos daba para telo aquí o 31 de decembro. Varios clubs que nos preguntaron si eles o podrían usar. A petición, o sea, si o Concello invertía en este remolque, foi por unha petición que nos fixo Breogán para poder trasladar os barcos Dragón, pero o remolque era municipal, non era unha compra feita para isto. Falei co presidente, falei con Félix, dicindo que ten que quedar para principios do 2026. Pabellón de Cominiño. Pabellón de Cominiño alarmounos moito, desde logo as imaxes eran bastante fortes, caía auga dentro a caldeiros.
era un problema da limpeza dos canalóns. Temos un problema en Cominiño que é que os eucaliptos están moi encima do pabellón. Énchense as dúas augas énchense de follas e acaban nos canalóns. E acometemos aí, unha intervención que se puxo rejilla todo o largo dos canalóns para que estas follas poidan, que non se queden dentro e poidan caer. De momento, en o Grove está chovendo moito, como en toda Galicia, salvo eses 2 días puntuais, que aparte foi porque un día fomos limpar e pensábamos que estaba xa listo, a semana seguinte volveu a pasar o mismo. Outra vez cheo de follas e hubo que volver a limpar. En canto á luz, sí que xa, Viqueira mo avisou xa fai algunhas semanas, estamos arranxando tanto dentro como fora, porque tamén faltan moitas luminarias dentro do pabellón, coas que sacamos do pabellón vello, estamos intentando, para forrar gasto, estamos intentando volvelas a utilizar ali e vamos a poñer unha farola ou un punto de luz fora, solo estas horas hasta as 12 da noite, que aí non adestra a nadie máis, pero a verdade que sí que é perigoso porque ainda encima a rampa esta de fora non ten barandilla e calquer miniño ou persona maior de pais, incluso que teñen que prender as luces do coche para que poidan salir de adestrar. Arreglaremos, espero que esta semana quede listo. Espello de Taichi. Primeira noticia que teño. Digo a verdade que non me chegou ningunha petición a min, igual xa fixeron o... Pois a min non chegou. Sinto, falarei coa técnica e non hai un problema con presupostos de xaneiro, non teño ningún problema porque non son cousas baratas tampouco. Digo que parece que poñer un espello non é barato, pero non é barato, pero realmente non é barato, pero sí que o poremos porque nos sirve para moitas máis actividades, non só para Tai Chi, que nos faga falta donde vernos reflexado. Mural de Joseba, toda razón, que a verdade que xa pasou máis dun ano, puxen en contacto de veces con Joseba, tiña moito traballo, pero este moito traballo foi fai 6 meses. A verdade que agora é deixadez, neste caso deixadez miña, que é máis, paso por ali a diario, sempre me acordo de decir, ainda non volvín a estar en contacto con el, mañá mesmo, volvo a chamalo, supoño que agora necesitará que o tempo sea un pouco máis estable. El dixérame que era pouco traballo, pero si era deixar cousas que estaba facendo, entonces que tiñamos que buscar un oco. Mañá mesmo me poño con isto, porque a verdade que sí, que cada vez que paso por diante me dá vergonza tamén, e miña muller dame co codo dicindo, ainda temos isto así. Nada, espero que mañá me conteste algo e xa o paso por escrito de cando podemos ter arranxado isto. Moitísimas gracias, boas noites. E felices festas, se non teño oportunidade de decirlo. Moi ben, moitas gracias, señora Galiñanes. Moi ben, boa noite. Teño varias cuestións. Unha delas sería a Casa de Cultura San Vicente. É certo que se fixeron algunhas obras de mellora no interior e a ampliación ou posible ampliación pasaba, aparte de por un estudio serio de como facela, primeiramente polo desaloxo da casa adxacente. Todavía é algo que non está encamiñado de todo. A verdade que ter o secretario só un día a semana fai que hai xa outras cuestións que consideramos que foron prioritarias e todavía non se acabou de facer este expediente, pero teremos que poñernos con elo e desaloxar esta casa e ver que uso lle podemos dar anexa á Casa de Cultura ou buscarlle un uso municipal favorable para todos. En canto á Casa de Cultura de aquí do Grove, pois, se na prensa di que están rematadas as obras, ou entendeu mal a prensa, ou a verdade é que as obras están rematando no tellado o que son as veluses. A verdade que o tellado da Casa de Cultura complicouse no tempo bastante máis do que debería. Houbo que facer uns remates específicos para as veluses porque quedaban máis baixas que o tellado novo e entonces, houbo que poñerlle uns remates específicos. Todavía hai varios puntos polos que sigue saindo auga dentro.
A técnica e os albañiles que están ali creen que agora mesmo non é que este filtrando auga nova por eses puntos das veluses, senón que todavía hai bastante auga que ten que acabar de sair da placa de toda a que choveu antes de tapar. Pero, bueno, haberá que limpar, recolocar todo o material da Casa da Cultura, porque se moveu todo de sitio, e queda por tapar unhas gretas na parte traseira, unhas gretas que xa existían na fachada traseira que se van a tapar, e sellar as ventás tamén da parte traseira, que se vai aproveitar para facer xa e que quede, esperemos, solucionado o problema de auga, e entonces, en canto estén as obras, limpararse e abrimos. Eu sinto moito, de verdade, non poder estar dando este servizo, pero tal e como está, non é factible dar o servizo. Tema luces de Nadal, teño dúas cuestións. Unha creo que se nos está indo un poquinho das mans o efecto Vigo en canto a luces. Sí que é certo que cando se mandou a programación á prensa hai un punto na programación que pon encendido de luces, e na explicación que se mandou á prensa díxose especificamente, e acabo de ver que era así, que debido á previsión de mal tempo se iban a acender as luces sin acto musical porque non queríamos retrasar máis o que era o acendido das luces. Plantexámonos esperar a esta semana, martes, mércores desta semana, pero nos parecía que se o resto de axuntamentos tiñan xa as luces acendidas e, había varios veciños que consideraban que íbamos tarde porque o Nadal últimamente empeza en outubro ou novembro en todo o mundo, pois non quixemos retrasalo máis. E o certo é que quedan elementos por colocar porque, a choiva e o vento non deixou que colocaran todos. A min gustaríame recordar que as luces de Nadal as asume íntegramente o Concello dende o ano 2020, que se fixo un esforzo por darlle un pouco de vida ao pobo e, sobre todo, o comercio e a hostelería local que o estaban pasando realmente mal por mor da COVID. Xa anteriormente este goberno ampliara un pouco o orzamento que tiñamos para alumeados, se compraron elementos propios do Concello que se colocan polos operarios municipais, pero sí que é verdade que hasta ese momento as luces asumían en gran medida o comercio e a hostelería local. En ese momento se decideu facer un esforzo e axudarlles un pouquiño e xa quedaron como propias do Concello para sempre e se foi ampliando de a pouco os sitios aos que podíamos chegar. Intentamos estar en todos os barrios, nas dúas parroquias, por suposto, pero en todos os barrios non é certo que non se chega, pero sí que nos barrios onde hai algún espazo, algunha plazoleta, algo que teña un pouquiño de vida e que a xente, ademais de desfrutar do alumeado no centro e que se beneficie o comercio e a hostelería, que a xente que teña un poquinho de alegría polo Nadal. Me gustaría agradecer a iniciativa de barrios como o da Vilabella, que este ano eles, por iniciativa propia, fixeron adornaron o seu barrio, as súas casas e tamén fachadas e parte no espazo público. E, o Concello está intentando, nas medidas das posibilidades, colaborar con eles para que o seu barrio este alumeado e a verdad que é de agradecer este tipo de iniciativas e que chegue a alegría do Nadal a todos os puntos do pueblo. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias, señor Outeda. Boas noites a todos e a todas. Me gustaría responder primeiro á pregunta de Esquerda Unida sobre a problemática que hai sobre dous postos na Plaza de Abastos. Xa se tuvo varias reunións e contacto con eses dous postos, tampouco vou dicir os nomes, porque hubo aí unhas interpretacións, entre elas é o único que lle dixen é que en Ventla non afectaba o funcionamento do que é o mercado municipal. Eu polo mercado municipal a semana vou 2 ou 3 veces, sempre, para unha cousa máis xa pendiente do que poida pasar aí. Que en Ventla non afectara o mercado municipal e eran problemas personales entre elas ou tiñan que solucionar de outra forma. E o único que lles pedía é que era o correcto comportamiento dentro do mercado municipal. Despois, entre os seus postos, a venta dos seus produtos, que era unha cousa que tiñan que solucionalo
entre elas, e mentre non afectara o libre funcionamento do mercado ou o comportamento, pois o Ayuntamiento non iba a intervenir. Ora, se entre elas tiñan problemas, pois tiñan que atender ou ir a un abogado ou que quixeran. Mentre non houbera problemática máis tal, que nós non íbamos a atender en esa cuestión. Sobre o señor Nolla, que pregunta polo tema dos parques infantiles, se hai en este momento pois mantenimento dos parques infantiles. En este momento si hai mantenimento dos parques infantiles. O detalle é que a persona que os estaba levando, pois por desgracia falleceu a finales de outubro, quedaban ainda 2 anos ainda máis por facer a súa labor. En este momento, pois, bueno, decidimos, aí con un remanente que tiñamos, pois contratar a unha persona para que rematara o mantenimiento dos parques hasta final de ano. De todas formas, está xa co proxecto, co borrador e todo eso para sacar de novo a licitación do mantenimento dos parques infantiles, que esperamos que, pareceme que xa temos casi rematado. A idea era para sacalo agora a finales, e polo menos para que en enero pudera haber pois unha empresa, os que se presentaron para seguir co seu mantenimento. O detalle que coas inclemencias do tempo as persoas que están vindo, pois o detalle, o de pintado xa nada, porque a humedad non permite estas cuestións, pero están con toda a reparación de todos os parques. É o que me quería dicir en este caso. Están pasando por todos os parques. A contratación do mantenimiento deste servicio se fixo pasado a mediados do mes de noviembre. No mes de noviembre para aquí houve moitos días de choiva e de humedad. E non me vai a negar usted a min. Esa persona si está porque estou eu con ela. Está repasando os parques. Ora, se no parque que foi usted non veu ali, me imagino no Parque do Grove son 14 parques infantiles. E se está dando un repaso a todos. A ver, é unha persona que ven para facer un servicio extraordinario, por decirlo de alguna forma. A partir de cando este a empresa contratada, pois terá que repasarlo máis a fondo, e cando o tempo permita, pintar, reparación, e ou seja, de elementos que se colocaron novos, o que non se poden é pintar e máis todo eso, porque a humedad e a agua non permite. Entonces, nada máis, non teño nada máis que contestar nesta cuestión. Ben, gracias, señora Domínguez. Hola, boa noite. Vou empezar polas preguntas de Esquerda Unida. As obras de Hortos. Bueno, pois a empresa adjudicataria e os servicios técnicos tanto de intervención como de urbanismo están chegando a un acordo porque o 19 de decembro empeza o convenio, teñen que coller vacacións hasta casi entrado mediados de xaneiro, e entonces iban a ter que interrumpir as obras e todo eso, e consideramos que non íbamos a estar un mes coa calle aberta sin poder continuala, co cal a partir de, esperemos que finales de xaneiro, febreiro, e se o tempo permite, comenzarán coas obras. Non hai ningún tipo de problema con eso. Con respecto ao Jatomeco, si é verdad que estamos pendientes de facilitarlle un local, así yo dixemos no seu momento, pero estamos tamén pendientes de firmar o convenio, pero atopámonos cando xo tiñamos casi rematado con que cambiou a lei e o técnico de medio ambiente ten que axustar outra vez o convenio e adaptalo á nova lei, pero non, esperemos que entre esta semana e a que ven quede resolto sin ningún problema. Con respecto ao decreto do 6 de novembro, non lle podo decir ahora mesmo en concreto, pero creo que era que estaban todos os informes, pero non se subiron faltaba ya a aprobación, quedou en como que se perdeu un pouco o expediente e era necesario aprobalo para subilo ao expediente. O
os técnicos, ao repasar os expedientes, viron que faltaba eso. Estaba feito por parte dos servicios de urbanismo, pero non se subeu. Si decir que estamos repasando continuamente baldosas, tomo nota do que me trasladades tanto Anselmo como Esquerda Unida como Carol. Por suposto que sí, mañá xa os fago, os traslado ao almacén. Carol, non me dou tempo a anotar, na rúa Luis Antonio Mestre decíasme xunta a farmacia, pode ser? Sí, casi nas galerías. Vale, Pasar vai antes das galerías. Ben, vale, gracias. A verdade é que estamos con un operario solo porque o outro está de baixa e é un pouco complicado. Tamén dou traslado aos servicios do almacén da instalación de luminarias en Cachiras, a ver como se pode resolver. E con respecto á subida a Meloxo, tomo nota tamén da caixa deteriorada no COM para que o superviso o electricista. E na subida a Meloxo, pois, os veciños de dúas propiedades colindantes coa avería sí que notaron agua e volveron a abrir porque non sabían se era unha bolsa de agua que quedara por debaixo da avería. Ahora estaban observando para intentar arranxalo o antes posible. Non era simplemente eso, ver se seguía perdendo ou era unha bolsa de agua. Penso que así... Bueno, señor Noia, as cousas a veces gustaríanos que foran así tan fáciles como as vemos, non? Con lógica. Estuve xa en dúas ocasións cos vixiantes e con técnicos de costas antes de que se fixera o traslado, volverei a insistir, pero efectivamente nós non podemos poñer un perpiaño donde queiramos sin ter o permiso deles, e eles non o ven, falan de outro tipo de actuacións, pero non meter ali un perpiaño. Os veciños hasta poñen palés, non? Para poder pasar. Pero é así, desemboca ali un regato e non é tan fácil, é bastante complicado. Na rúa Pratería, Luis Antonio Mestre, Bento, como lle contestín aos outros compañeiros, Café Singular, pois sí que trasladarei aos servicios competentes. E penso que non me queda nada atrás. Se hai algunha cousa, pois mo din e trato de respostarlle o máis asiña posible. Sí, xa contesto agora. Vamos a ver, intento ahora contestar as cuestións trasladadas e que os meus compañeiros pois non trasladaron. RPT aseguroulles que tiña un acordo de orzamento e que iría este pleno de orzamento, vamos. Eu non sei quen escoitou eso, non sei quen desa reunión pudo decir eso, pero desde logo me debo explicar moi mal. Aquí o que lles trasladamos é máis, non era obxecto da reunión, a RPT xurdeu casi como comentario, e máis, os propios sindicatos pediron que se convocara unha mesa de negociación específica para falar da RPT e que, polo tanto, non se recollera nin en acta o que ali se comentou. Imagínense en que ámbito se fixo ese comentario, non? Agora, o problema da RPT eu teño trasladado a este pleno e a todos os sindicatos. Se non hai orzamentos non pode haber RPT, porque a RPT leva consigo unha revisión salarial do cadro de persoal que actualmente está orzamentado, tal como recolle a RPT, e os postos novos que se creen que tamén hai que dotalos económicamente. E xa yo teño dito aquí, e xa yo teño dito á mesa de negociación. A RPT está valorada en revisión de salarios dos postos actuales máis os postos novos que necesita a RPT, ou que propón a RPT, mas que necesita, estamos a falar máis de 700.000 euros, 700 ou 800.000 euros. Como comprenderán, nos, dado a situación orzamentaria que temos orzamento de 2022,
A día de hoxe non nos podemos comprometer. En su día falábamos de que se aplicara a 10 anos, o que significaría poñer en torno a 70.000 euros cada ano para cubrir la RPT. Os sindicatos eso non queren, o que queren é que se aplique en un plazo de 4-5 anos. Eso significaría 150.000 euros por ano de RPT, máis a subida salarial, que a subida salarial aprobada polo goberno fai uns días, vai a supor para o Concello de Grove uns 70-80.000 euros. Sumemos, isto é fácil, é sumar 150.000 de RPT máis unha media de 70.000 euros de masa salarial de subida salarial aprobada polo goberno, supón, se non me equivoco, en torno a 220.000 euros cada ano novos a maiores que hai que poñer. Para iso que necesitamos ter aprobado o orzamento este ano e o seguinte, e o seguinte, e o seguinte. Por que non temos aprobado un orzamento? Porque a día de hoxe non temos a capacidade e o nivel de ingresos para cubrir os gastos que o orzamento necesita. E o que lles dixen era que podería haber unha posibilidade de negociar a RPT. Por que? Porque tiña un acordo con algúns partidos políticos dos que conforman este pleno para que un dos ingresos se pudera recoller e, polo tanto, ter unha partida económica de ingresos que con eso nos permitiría, polo menos, presentar un borrador de orzamento. Eso foi o que lles trasladei. Nada máis. En ningún momento dixen que había un acordo de orzamento, entre outras cousas, porque nin a interventora nos pasou o orzamento, ni o goberno temos orzamento, ni, polo tanto, podemos abrir unha mesa de negociación con calquera dos partidos políticos ou con todos para falar de orzamento. Eso non é así. E eu, os traballadores e as traballadores, a mesa de negociación, así yo trasladei. A RPT depende do orzamento, así de claro. Porque claro que podíamos aprobar as outras cousas, o plan, o decálogo de funcións, a baremación, os postos a crear, o cadro, pero se non hai a contrapartida económica, os sindicatos non queren asinar. E iso é a situación que temos a día de hoxe. Os traballadores e traballadoras é que non depende de que o goberno seamos... Nós estamos claros que hai unha serie de cuestións que hai que acordar. Certo é que hai unhas dificultades xurídicas para aplicar, tema trienios, e é certo que hai varios traballadores que foron ao social, hai auxiliares de policía que consideraban que non estaban ben recollidas a súa categoría, unha cuestión técnica e xurídica, foronse ao xulgado e lles deu a razón, e ora, lóxicamente, hai que facer cálculos, hai que iniciar e hai que buscar os cartos para pagar todo eso. Claro que eso supón outro incremento económico máis, claro que sí, pero lóxicamente entendo que saben todos perfectamente que un concello nunca se pode allanar nun contencioso ou nun xulgado, e nós, cada vez que os traballadores presentan un contencioso, pois aí estamos defendendo os intereses do Concello do Grove, e así seguiremos facendo. Vamos a ver se somos capaces de resolver estes problemas e, desde logo, que ninguén teña que acudir a un xulgado para resolver en ámbito social do Concello do Grove estas cuestións. Respecto á oferta de emprego pública, pois temos 3 aprobadas que temos que sacar adiante, e de aquí a final de ano pois habrá que facer unha proposta, lóxicamente, das baixas provocadas, a taxa de reposición ás baixas do 2024. É certo que parece que se comentaba, eu non sei se ahora mesmo é así, porque non teño máis información, pero se falaba que coa aprobación da subida salarial cos funcionarios, o goberno iba tamén a aprobar que se derogase a taxa de reposición e, polo tanto, que non fora efectiva. Non sei se iso é así ou non, pero sí é certo, en todo caso, que nós temos que aprobar a oferta de emprego público do 24 antes de que remate este ano e sacar adiante os outros postos. E con isto enlazo co seguinte traslado de Esquerda Unida. Os consellos locais de deportes e a mesa de cultura e patrimonio, pois veremos de convocalas. As afectación de RONS, recuperamos todo ese expediente e ahora mesmo solamente queda unha comunicación a patrimonio do Ministerio de Facenda para que firmen xa esa desafectación, e pensamos que será nas próximas semanas. Isto está xa perto de rematar.
E, lóxicamente, teremos que, como digo, na oferta de emprego pública que temos que sacar adiante, pois os postos de técnico de turismo, de conservador de salazón, tax, arquitecto e algúns outros máis que tamén están pendentes. Revisamos a cuestión do envellecemento. Bueno, eu teño falado con servicios sociais e é unha cuestión que dentro das problemáticas que temos no Concello de Grove, bueno, pois é algo que tamén teremos que acometer en ese ámbito. Respecto ao remanente, área de descanso redondo, pois mirarei de como está esa situación. A compra de terreo entre hortas, pois a verdad que sí que non tuvemos contacto nin tasación pola mesma. O estudio do parking, sin o pexón aprobado e afectando o decreto Cuíña, non ten moito sentido, porque sería un traballo que a día de hoxe non se podería executar. Por lo tanto, esperaremos a que este o pexón aprobado e se poda urbanizar ese espacio. As pérgolas de sombras, concretamente a que fala do Corgo, pois estamos con unha reforma, un proxecto de reforma integral do Corgo para dentro do Gastromeca, e aí sí que contemplábamos zonas de sombra, e o tema do aseo da parede para os usos múltiples do PAI tomamos nota, e a ver se somos capaces de obter unha dotación económica, xa será por o 26, porque este ano sí que non podemos. Bueno, a Mesa de Patrimonio e Cultura, catálogo do pexón, eu non lle vexo moito sentido, porque o que nos manda Patrimonio é o que hai que cumplir para poder aprobar o pexón, e iso xa está aprobado. Non teño datos de sancións de patinetes, pero desde logo pedirei ao xefe da Policía Local e yo trasladarei. Na Rúa Marino, igual que en outras rúas de actividade, sobre todo os fins de semana, cando temos o equipo de barrendeiros, de limpadores de rúas, se limpa esa calle. Eu xa falei coa persoa que veu falar comigo por o negocio en cuestión e lle trasladei que esa rúa se limpaba sempre cando tuveramos barrendeiros, pois os sábados pola mañán e os domingos pola mañán, que nos temos todos os fin de semana. E non é que a Rúa Marino sexa especial ou diferente a outras, é que cando limpiamos as rúas Platerías e esa contorna, pois limpamos todas os sábados e domingos, pero é certo que non temos todos os sábados e domingo o personal para poder limpar esas rúas. Medicións de sonido de Virocén, pois o coste que ten son os que necesitamos para sacar adiante os controles de son. Moitos deles están solicitados, algúns deles por un xulgado e outros con actividade e con expedientes e sancións económicas. Non contemplamos facer un campamento de Nadal porque os que tuvemos nos últimos anos, pois o sondeo que fixemos non compensaba o número de rapaces que se podrían anotar para poñelo en marcha, porque non é unha demanda desde logo das principales que teñamos. Tomamos nota co tema do reloxo do Concello. A pasarela de Portos de Galicia de Porto Meloxo. Eu que dixen é que como estamos arranxando o local de Porto Meloxo e vamos a cometer unha serie de melloras de mantemento e conservación nos xardíns de Porto Meloxo, nos trasladaban a idea de que posiblemente Portos de Galicia pudera arranxar esa pasarela, porque é competencia de Portos de Galicia, non é municipal. Por lo tanto, non hai que asinar ningún tipo de convenio, porque é competencia e titularidade de Portos de Galicia. Eu confío que Portos de Galicia saque adiante esa pasarela porque está en moi mal estado. E nós o que lle trasladamos a Portos de Galicia era que a posibilidade que se realmente van a facer ese arranxo desa pasarela condicional, se realmente van a facer eso, aquel tramo que vai mesmo pola praia de Porto Meloxo, que vai por riba da area, que en vez de madeira, que nos leva moitos problemas de mantemento e conservación ao futuro, se pudera facer pois nunha senda de xabre. Nada máis. A partir de aí, lóxicamente, isto é competencia de Portos e eu non teño notificación clara de que Portos vai arranxar eso. Confío en que sí e, desde logo, intentarei falar co presidente de Portos de Galicia para que así o faga, porque é unha demanda, por certo, de vostedes moitas veces aquí en este pleno. Respecto ao persoal de pensencias, igual que todo o personal do Concello de Grove para a revisión do salario, que coincide con vostede, que desde logo é un servicio que está funcionando moi ben e que posiblemente sexa dos servicios que mellor salario deberían de ter, ou polo menos a revisión de salario, pero todo isto está xuxeito á aprobación da RPT. A RPT do BNG, bueno, pois contestei, creo que co anterior.
tomamos nota do alumeado de Entre Hortas. A semana pasada estuvemos o concelleiro de Deportes máis eu máis a arquitecta municipal en Mecos falando coa directiva de Mecos e a arquitecta recoller información da situación de Mecos e compartimos todos, tanto o clube como o goberno, como o Concello do Grove, que necesitamos un proxecto importante para reformar o local de Mecos. Non creo que sexa integral, pero de unha forma importante. A propia arquitecta dixo que ahora mesmo tiña unha carga de traballo importante e que lles dera un plazo que a finales de xaneiro, principios de febreiro, ela comprometíase a facer un traballo para ter unha proposta de mellora e conservación importante, non integral, de Mecos. Tomamos nota tamén para a retirada do lixo do camiño de Conroy Benrons, e mesmo tamén é certo que xa lle din traslado ao xefe da policía de que hai que abrir un expediente para a retirada dos barcos que están nas rúas na zona de Rons, aí estamos totalmente de acordo. No camiño da Sesteiriña teño trasladado tamén a necesidade de recuperar ese expediente e de ratificar a situación do rexistro da propiedade e, bueno, tomaremos nota de a situación respecto ao cartel. Tomamos nota tamén da cancha de Virxen das Mareas, que é certo que está en unha situación que non é a correcta, tampouco está tan utilizada como nos pensábamos ao principio, porque a ubicación hai que reconocer que non é das mellores, e tomaremos medidas ao respecto. E respecto ao paso de peón con veciños desa zona, tuve en reunión co pai da persoa invidente ao que este alega e traslada, e me comprometín con eses veciños en que ese paso de peóns se iba a pintar. O meu compromiso sigue en pé, desde que me comprometí, é certo que a climatoloxía e a choiva non permite pintar ese paso de peóns, pero é certo que ese paso de peóns que se vai a pintar vai a ser provisional, porque, como decía a miña compañeira, a partir de xaneiro vamos a reformar íntegramente a Rúa Hortos, dende a Avenida de Portugal hasta Terra de Porto, e aí temos pensado facer unha zona de convivencia con respecto peonil, como se fai e se fixo en moitos outros sitios, de tal forma que os peóns teñen preferencia respecto aos vehículos. Pero sí é certo que me comprometín personalmente a pintar ese paso de peóns e confío en que canto tempo así non lo permita, ese paso de peóns quede pintado. Respecto a Hortos, empezará no mes de febreiro, e lóxicamente antes de que empece esa obra, a nosa intención é reunirnos cos veciños e veciñas da zona para explicarllen que van consentir as obras, porque hai unha senda peonil, porque hai toda a sustitución das tubaxes desa rúa, porque hai unha mellora da iluminación desa rúa, porque melloramos o firme desa rúa, polo tanto a reforma integral de Hortos vai ser importante. E, ao diante, ademais, as dificultades, e este paso de peóns, boa parte delo tamén o require, nós estamos mirando o estudio para falar cos veciños e ver que medidas se poden tomar. Pero pensamos, isto non é unha decisión pechada, non vai unha hora sacar aquí a conclusión de que o alcalde dixo que, pero sí que estamos valorando o estudio da circulación da zona Hortos e as rúas colindantes á zona Hortos, porque creo que todos podemos coincidir que a Rúa Hortos necesita un único sentido, ou Terra de Porto, Avenida de Portugal, ou a Avenida Portugal, Terra de Porto, porque hai moitos tramos de a Rúa Hortos que donde aparcan vehículos e na parte esta inicial, pola estretez que ten, polo estreito que é, non permite a circulación de dous vehículos ao mesmo tempo. Iso é un plantexamento que lle queremos trasladar aos veciños cando tiñamos o estudio, porque penso que obxectivamente Hortos necesita un estudio desas características, porque ademais coa reforma que contempla unha senda peonil de 2 metros, convivir os peóns cos coches aparcados, vehículos aparcados e o tránsito deses vehículos, pois de verdad que dificulta moi moito seguir mantendo dous sentidos. Pero todo isto xa se falará cando teñamos propostas que podamos trasladarlle aos veciños. Pero en todo caso, no finales de xaneiro, a Rúa Hortos sí que vai a ser reformada integralmente. Creo que temos contestada todos os rogos e preguntas trasladados e non habendo máis cuestións. O desvío de tráfico pesado non é
Vale, pero eso é que se estuvo resolvendo, como dixo a miña compañeira, esperemos que ahora se solvente. Desviar o tráfico pesado, habrá que velo, non é fácil porque o tráfico pesado no Grove é un problema en sí mesmo. Baixando por Luis Antonio Mestre, subindo por Meloxo, pasando pola Rúa Iglesia, son as tres únicas vías ou de entrada ou de salida do tráfico pesado, porque temos que ter conscientes todos que o 95% do tráfico pesado que entra no Grove vai a Porto Meloxo. E non hai máis por onde ir. Pero, confiamos en que eso se arranxe en breve, que esas vallas tamén se retiren en breve, e tamén confiamos, e aproveito a ocasión, a ver se somos quen xa de, por fin, asinar ese convenio co presidente da Diputación para sacar o proxecto da reforma integral da subida a Meloxo no 2026. Pois nada, como é o último pleno do ano, desexarles a todos un bo Nadal. Moitas gracias e se levanta a sesión.